Boiro acollía onte domingo a segunda andaina solidaria contra o cancro de mama. A actividade organizada por Cimadevila Salud en colaboración con outras entidades, entre as que se atopaba tamén o propio Concello, congregou a preto dunhas 2.000 persoas. Dende primeiras horas da mañá, a Praza de Galicia converteuse nun fervedoiro de xente, entre os que se atopaban tamén representantes da propia corporación municipal, como é o caso do alcalde Xoán Xosé Dieste, que non quixo perderse tampouco esta actividade solidaria. Foi unha gran marea rosa que percorreu posteriormente nunha ruta por diversos enclaves do municipio, como o novo paseo do río Breiro, o entorno da praia de Barraña ou o estuario do río Coroño, entre outros, para voltar novamente ao punto de partida. Unha vez rematada a andaina, todos os participantes escenificaron na propia praza un gran lazo rosa, símbolo da loita contra esta enfermidade. A ruta tiña un fin solidario, xa que o diñeiro recadado a través das inscricións e aportacións de cada participante será doado á Asociación Española de Loita contra o Cancro.